Tres son os protagonistas desta historia. Unha guitarra, Diego, que é músico, cantante e compositor. E seu pai, Gelo Mariñeiro, un home de mar que lle inculcou o amor pola música. Falamos con Diego. Que tal, Diego? Hola. Trateixa con mimo, eh? Sí, sabís. Benvido, senta, por favor. Moitas sí, pues, gracias. Teu pai é o responsable de que ti E eh, vivas da música? Sí, sí. meu pai eh, foi, foi que nos inculcou pois, pois a música Porque ele cantaba, eh, tocaba a guitarra, o acordeón, o piano E desde moi pequenos vimos eso na casa Multi-instrumentista logo? Si, sí, un pouquinho todo, pero, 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 pero tocaba. esa é... Eh, E saí adiante tamén. E mira que o acordeón non é nada doado de tocar. Si, sí, bueno, pero na súa familia tamén o seu pai tamén tocaba, o seu irmán... Entón Eran todos después. homens de mar tamén ou eh, o, o teu pai Non, do, o sea, dos irmáns do meu pai só so, so foi o meu pai, máis o seu pai. Ah, o seu o sea, teu abó tamén era marinheiro. Sí, si, o meu abó tamén era marinheiro. E un home de mar eh, que toque o piano, porque o mellor hai outros instrumentos, o mellor o acordeón, a armónica e tal, pero un piano... Sí, porque... Tiña despiano, ti, tiñamos un órgano jamón. Ah. Daquela, e facía, Bueno, eu, eu casi xa non recordo. Logo levara o meu irmán maior para o local de ensayo e... xa non, vol, non voltou máis pa casa. O, o, porque na, teu irmán maior tamén sí, se tamén tamén en, dedica a música. Tamén me muy... dedica a música, sí. Ajá, tamén tevo moita responsabilidade sobre a tua carreira, non? Sí, tivo moita tamén, porque el, pois, pues, imagínate, na casa, meu pai estaba traballando na mar, entón, Eh, él realmente foi o que nos educou musicalmente porque foi o que poña os discos na casa. Nós desayunamos coa Creedence Clearwater Revival, eh, polas tardes os Rolling Stones eh, Carai, e así. o os sea, xeia rock and roll a tope tamén. Si, sí, ainda que de, cando éramos moi nenos non, non nos gustaba moito. Ao agora que, que pasó pasou o tempo e eh, comprendín ben a música, sei que fui unha afortunado por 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 ter esa, esa música na casa aínda que enda que non a quixera ouvir, a, a tiña que escoitar. <laughs> Teu pai eh, pasaba moitos meses fora da casa, aí a o gran sol, as mareas, non? Eh, sí, canto ver, tempo podía estar sí. fora? Pois pues mira, eh meu pai chegou a ir ata África e chegou a estar ata seis meses fora da casa. Cando chegaba, como era ese momento? Buf, pois era, era un momento... Eh, eu iba sempre coa miña nai ou con meu irmán José Ángela a, a, buscarlo ao puerto e recordo ata o olor de, de que viña do mar. Se, sempre íbamos a buscarlo. Ese era un momento pois impresionante. Igual que tamén era un momento fastidiado cando marchaba. Ese era o peor momento, claro. Pero, pero era emocionante, a verdad que sí. Hoxe en día, cando te chegas a un porto e cheiras ao mar, traeche as lembranzas Sempre. de teu pai. Sí, porque os olores, ao final, é cando, bum, apareces aí, de sí. repente. Sí, sí, sí. Teu pai, cando viña, pasaba tamén un par de meses na casa, polo menos, non? Bastante tempo. Si, sí, bueno, dependendo cando estaba no gran solo, ou depende, pois pues sí, igual pasaba 15 días, ou un mes, ou, ou cando iba ao barco ou carro, pois pues igual estaba varios meses tamén. Eh, como era o día a día na vosa casa, porque sodes nove irmáns. Teu irmán maior é bastante maior que a ti? Era un sí, pouco sí. tamén o que comentaba, era o pai cando te o teu pai non non estaba. Supoño que que unha reunión familiar, celebrar un aniversario, que prácticamente había todos os meses un que celebrar, ou as festas sí. de Nadal, eran festas con música, obrigada, non? Con música, ¿no? eran festas de case 30 persoas. Non me digas. Nun salón, dunha casa, o sea, Dun piso. un piso, porque vivíamos nun piso na Coruña. Eh, imagínate, eh, claro, cuñados, sobrinos, primos, eh, juntámonos hasta, hasta 30 na, na casa. Eh. E aí cantábamos todos. E eh, eh, sí, sempre. Que levaba batuta? Pois meu pai, pai. era o que primeiro que collia a guitarra, oh. eh, ou tamén meu irmán José Ángel. Sí, Teu pai eh, tivo un especial relación e trato contigo dende o punto de vista musical. Collíate, compartíades música, aprendeu sí. che a coller a guitarra, ou era un pouco así en xeral bueno, para todos. Que sí, recordas? Mira, con, con meu pai eh, pasou pasame algo que el sempre me dicía, porque eu iba sempre ao asunto del coa guitarra. mira papá o que aprendí mira pum pum pum, non me gustaba todo o día aí, E el sempre me dicía canta. Deixa ter de eso canta, canta. E eu, "No, no, mira, mira." mira. A ti gustaba Xavi el disiache que cantaras. Si, sí, sempre me mandou cantar. Eu non... eu prefería aprender a tocar guai primero uh -huh. E despois disi, "Bueno, xa cantaré cando teña que cantar." Quería ser músico. Si, sí, eu, eu o tive claro desde moi neno, a verdad que si. Sí. Uh -huh. Tamén foi porque eu eh con 16 anos a Nirvana eh e gustoume tanto, tanto, tanto a pesar de que usa escoitar un montón de música, pero Nirvana conecté tanto con eso que dicen, eu teño que tocar esto como sea, dame igual todo. Entón foi cando, eh, susto en ese momento, na miña casa non había unha guitarra, meu pai estaba no Gran Sol, ou non sei se can, igual foi cando, cando marchara para África. Eh, en ese momento non había ningunha española na casa, meu irmán tiña as súas guitarras no local de ensayo, uh -huh. entón tiven que aforrar nove semanas a paga, que daquela miña nai dábame mil pesetas a semana. Estive nove semanas sin gastar ninguna paga. <laughs> ni xeados, nin cine, ni chica, nada. Chicas, o sea, nin nada nin ni nada. Sin, nada. Eh, nada eh, absolutamente. Aforrei todo, eh, a primeira guitarra que me costou nove mil pesetas, nova, eh? Non era moita cousa, pero para tocar. Eléctrica. Non, non, era española. española. Sí, sí, española. E con esa guitarra, pois... bueno, eh... por 9.000 pesetas daquelas, tampouco ibas comprar unha guitarra eléctrica. Sí, pero bueno, non, bueno, <laughs> non, bueno, no, no, moi complicado. E, de, complicado. e daquela era moi caro, encima non habías tecnologías si es que hai agora, entonces non, era moi complicado. E foi a tua primeira guitarra? Foi a miña primeira guitarra. Que significou iso para ti? Porque cos teus cartos, con 16 anos, conseguiches a tua primeira guitarra que ainda conservas. Si, sí, sí de feito a recuperei fai pouquiño, que está un pouquiño destrozada, porque esa guitarra, claro, eh, eu aprendí con ela, eh, os meus amigos tamén con aprenderon con ela, porque xa dixei, veña, eh, sempre pois, pues, un sabía unha canción, outra, outra, e, eh, aprendíamos uns dos outros, empezou a rular por aí, porque eu logo xa me comprara outra guitarra, entón xa se rulou entre os, entre os colegas, que ao final... A recuperei, pois, pues, fai unhos meses, non máis. E a restauraches un pouco? Ainda non, non sei se, si, se si ten arreglo, ahí. pero bueno. bueno pero polo menos está aí. Está aí. <laughs> Mira, eh, tu anai que dixo cando che chegar co cando te veu chegar coa guitarra. No, non dixo, "De onde sacas isto?" Pois, pues, pois pues nada, pois pues, estive na forrando, mamá. Eso foi como foi así. Que así non pude empezar a tocar, porque claro, dixe, "Bueno, xa teño a guitarra, pero ora como como fago, tal." E meu irmán José Ángel tamén sempre prestaba por aí, entonces non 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 tiña ninguén que me empezara a sudar en ese momento. Entón, coñen e dixen, bueno, pois pues vou a forrar dúas semanas máis, porque meu irmán tiña un libro de teoría, entón, aforrei dúas semanas máis e comprei unhas partituras do disco Nevermind de Nirvana, e eu entre o libro de teoría máis máis Aprendiste as partituras... Bueno, aprendín, le... aí na casa, en unhos meses aprendín o disco, e dixen, veña, outro disco. E así foi. Falaxesme de recuperar esa guitarra, pero hai uns anos recuperaches tamén eh, outra peza que era de teu pai, e que encontraches por casualidade unha cejilla, non? Si, sí, si, sí, é que pasoume algo... Porque teu pai eh, morreu hai uns anos... Si, sí, morreu no, no 2009. Entón, que pasou? Meu pai, cando, bueno, cando se morreu, eu le veime a, a súa guitarra. Que, bueno, unha guitarra que, fixa, te compramos entre todos os irmáns, non no, no tiros cumpleanos, como somos nove, pois, dixen eu, compramos unha boa guitarra, porque a que tiña, tiña un poquinho fastidiadinha, xa? E entón, pois, eh, entre todos compramos unha guitarra española guai, e eh, eso, cando, el morriu, pois pues eu dixen, bueno, eu, que quero levar a la guitarra foi máis. Foi unha emoción para el recibir ese regalo, supoño, non? Si, sí, a, a, verdad que sí, porque imagínate, nos no, no seus 70 cumpleanos eh, foi algo que, que lle fixemos entre todos para pa el. Ele va esa guitarra para casa e un día descubriches que había cousas que eran de teu pai e que estaban aí sí, agachadas. Si, claro, e resulta que na, na guitarra esa había na funda que a funda estaba xa calcificada, que non se podía abrir, e eu dixen, que hai aquí? a final, tiven que coller un cuchillo e, e abrir con un abrilo. cuchillo. E había unha cejilla. E, nada, e a cejilla esa, pois, pues, eu sempre pensei, joder. A cejilla, para que non entenda de música, ese, esa cuxinha que se pon, para po, cambiar o tono. Cambiar tono. que, que, se, que, que ves aí no mástil un aparatinho, pois, pues é unha cejilla. Exactamente. E eu sempre pensei, hai que ser vago para tocar con cejilla. Eso é o que pensaba eu. Pero... Utilízala agora. E agora sí. Vale. A, a veces... Mira, quero escoitar como sona esa guitarra. Fai favor. Eh, pedimos un micro eh, para que podas cantar un poquinho, porque eu sei que... Bueno, teu pai, aínda que o mellor non o dicía, estaba moi orgulloso de ti. Cando lle cantaches a primeira... A ver, botaxe unha man. Cando lle cantaches algunha das túas composicións, que che, que che dixo? Pois, pues, buf, mira, con esta canción en concreto... Eh, esta que vas a sí, si cantar vou, un, un cachiño. Un dela para que se parezca. Pois esta canción, eh, le, eu graveina, porque fix, a fixen que fala dos meus pais, non? E El, le o día de noite boa. E cando ella Que bonito, non? No ano 2008 foi, eh? Sí. E eh, ella puse, e dixo, uff... Diego, así me dixo. E a min dixen, pero isto, con... que me di? Pero despois co tempo, comprendí o que me quería dicir meu pai. Meu pai quería me dicir, faina ben, porque eu había gravado como no, eu sabía. Non sabido. era a canción o que non lle gustaba, senón a maneira como estaba. Como estaba. Claro. E ademais supoño que cando a canción fala de un mesmo, eh, remove moitas cousas. Como son esa canción? Si, sí. pois pues mira, vas va a ver. historia de un marino que cruzó una mirada y su vida se giró guapa y morena necesitaba un patrón que le guiara su pequeño corazón A guapa e morena é a túa, nai? Claro, é a miña, nai Como se chama? Se Casilda Casilda, que está super orgullosa de ti Si, sí, a verdad que está de todos, de todos ¿no? sí, E que vive sí. esta canción, Ela? Pois pues a, a Ela si sí que gustou Olle moito Cando xa puxen Que susto estaba no hospital eh, E puxen os cascos e quedou quedou A ver, Diego primeiro fixo eh formou un dúo co seu irmán Iván, que que eran os Piñeiros. Eh despois eh, tocache esa guitarra nunha orquestra, moito tempo. orquesta cando, cando tiñan 20 anos comezei nas orquestras. Nas orquestras. Logo formáchese ese... de equilibrio. Equilibrio, o, o primeiro grupo. Despois os Friki Paldis, que era un, unha banda tributo a Fito e Fiti E agora, neste momento, estás con el Club de Raichal. Una, el una, Club de Raichal, é un banda. Un, un novo proxecto. Sí, somos unha banda de oito músicos. Uh -huh. Está producido por Chicho Díaz. E eh, botamos toda a carne no asador neste proxecto. É eh, un productor é moi importante agora de... Do éxito dun traballo, non? Eu, eu non o sabía, pero, pero agora penso que sí que é así. Sí, quiero que escoites. Hola Diego, siento no poder estar por allí contigo. Y bueno, decirte que bueno, ¿quién nos diría hace unos añitos que íbamos a estar aquí actualmente cuando nos conocimos? Y también decirte que bueno, que eres un tío grande, ya te lo he dicho más veces, eh, grande eh, personalmente y profesionalmente. Y que no cambies, tío. Sigue así y, y bueno, tengo una preguntita para ti. A ver se si sabes contestármela. Qué canción te gusta máis de del disco? A verdad é que acabo de emocionarme. Já vexo, já vexo. Bueno, Chicho, é eh, o teu produtor, non é galego, eh? Non, non é galego. É eh, é de Navalmoral de la Mata, eh, en Extremadura. E fixe unha pregunta difícil, cal é a tua canción preferida do disco? Wow. Pois a miña canción preferida é unha canción que que casi queda fora do disco e ao final reflexa a miña vida completa, que chamase A mi aire. De que vai esa canción que vexo eu que te posase un pouco meditativo? Pois... Pois fala de mi, de, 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 como vexo a vida, na máis. Moi personal, unha canción moi personal. Sí, é persoal, pero bueno, tamén eh podes sentirse identificado por calquera porque ao por final personal? a todos os, os todos pasamos as mesmas cousas, eh? Ou moi parecidas Sí. <laughs> Hai moita xente que se quere dedica á música e moitísima xente que se dedica á música, pero non moita xente pode vivir da música. Ese é o teu caso, ti si sí vives da música. Agora mesmo mal vivo da música, pero sigo vivo, que é importante. <laughs> sí, sí. Menta siga vivo fixen moitas cosas na miña vida e non sei se terei que facer outras distintas, pero bueno, ahora estou aquí con esto, eh? e que pase o que teña que pasar. Eu non... Pero que el sería o teu soño? Pois preocuparme... Encher estadios? Si, sí, realmente, Porque bueno, no? máis ben eh, encher teatros. Teatros, Mais teatro. máis íntimo. Teño entendido que compón en soños. Si. Sí. Algúnas cousas ten, ten, saído dun soño, si. Sí. E como faz? Espertas e intentas lembrar escribes eh, nunha partitura como faz? Pois pues, é que, é, que, é que cada cousa é distinta O que pasa que eh, non sei como explicar Chulo. é, é moi complicado explicarlo Porque de un soño a realidad Pero, pero teñeme pasado cousas que, que a día de hoxe están reflexadas nas canciones O que si sí, é certo é que iso de decir Que é, o soño da tua vida é a música Neste caso é moi certo Porque mesmo compós Durmindo, é realmente as 24 horas do día Dedicado sí, porque, plenamente eh, Sabes que pasa, mira, nos soños Comprendemos cousas que despois expertas e digo Ahora non o comprendo, por que? Fai un rato estaba ali, no soño, e aí si sí. E por iso teño, teño escrito Alguna frase de De haber soñado así Con 18 anos tiveches eh, que operar. Bueno, convinte ¿no? con 20 exactamente si, sí, pero aí operaronme da de escoliosis da Ah, a tiñas un la problema na columna, columna. Eh, tiveches que someterte a unha operación, estiveches tempo nun hospital, pero tiveches unha compañeira inseparable. Ademais de tua nai, claro. Si, sí, sí, a verdad que si, sí. Bueno, e eh, as enfermeras eh, querían que tocara tamén ali. Entonces, Pediches a guitarra. veime a guitarra. Le a, guitarra le gui xa le baches. Claro, a le vei directamente. Le baches esa, esa maletiña que leva todo o mundo cando vai ao hospital e a guitarra. Bueno, si, sí, a guitarra sin funda, que ainda non tiña cartos pa funda. Imagínate. Pero si, sí. ou sea xa que entrou eh sabendo todo o mundo que ia unha guitarra. Sí, sí. Non te nunca, non protestou ninguém porque ouvese música na habitación do lado, unha cama do lado. No, mira, aproveitei a estancia no hospital, foron 10 días eh para estudiar de verdad Collín le eh, levei ma guitarra que tiñía as cordas e lle puse en todas as notas porque douta aquela non as sabía e lle puse en todas as notas esquitas a man, eh con no papel, no mástil sí e toda esa semana estuve practicando ali, aprendendo as notas, eh? así nas sorprendí tamén, asudome moito. Si, sí, todo, so, todo... Ay, todo hai que sacar, hay que todo te sacar... que ser positivo. Si, sí, é que, mira, as cousas na vida poden ser... Pasan por algo. Ou boas ou malas, depende de, de, de como, como, as, ti que as vivas. Efectivamente, oh, de como, como ti as, as sí. vivas. Porque Ray Charles... Pois pues Ray Charles, fíxate, si sí, é importante, porque casi todo o rock and roll vende aí, vende esa época. Por iso ese nome, porque, fíxate, eh, eu escribín unha canción eh, do, do meu primeiro disco en solitario que saquei, eh, como digo Piñeiro, pois hai unha canción que, que di a noite son, soñei que despertaba no clube de Ray Charles, fíjate. Que eu penso igual algún día, cando teñas, cando sean moito máis maior ainda, pois pues vou facer un club que se chame o club de Ray Charles que vai ter un piano e os músicos que pasen por ali quero que toquen e Quero que sea eso. Eh, no a ver sei. se se si fai realidade tamén, sí. eh? Eu lo Estaremos pendentes. Eu En rock and roll, eu creo coido que un pouco intimista tamén para pechar hoxe o xeo programa. Despois teremos te o final. Eh, escoitaremos un pouco máis da, da tua música. Diego, moitos éxitos e moitas grazas. E vémonos despois.